que queda da obra de Risco? Que queda vixente ou valioso hoxe da obra de Risco? Bueno, como pasa con todos os grandes ideólogos en todas as épocas, hai unha parte da súa obra que está obsoleta ou que non é aplicable á realidade de hoxe en día, moi diferente á realidade da súa época, pero hai outra parte que sí, que mantén a súa vixencia. Que parte non sirve hoxe? Bueno, pois toda aquela que deriva desa mentalidade neotradicionalista, católico-integrista que tiña Risco. É dicir, ese intentar preservar ou incluso resucitar unha Galicia rural, unha Galicia paternalmente dirixida polas élites intelectuais e que se centrase sobre todo na agricultura, todo eso hoxe en día non sirve. Tampouco é, digamos, de recibo para o nacionalismo galego actual o componente máis dereitista do pensamento de Risco. Porque hoxe en día o nacionalismo, o flanco dereito do nacionalismo galego é de centro, é dicir, é liberal-demócrata, non hai un nacionalismo galego de dereita ou de extrema dereita. E, polo tanto, todo eso hoxe está periclitado, non é vixente. Sin embargo, hai aspectos que forman parte do cerne de calquera discurso nacionalista que Risco formulou cunha rotundidade e unha claridade superior a calquera outro da súa época e que siguen totalmente vixentes. Un é, para empezar, como claro está, a afirmación da nación galega. É dicir, a definición de Galicia como nación, que cambiaría nos matices, pero que siga a constituir, como é normal, a parte fundamental de calquera discurso nacionalista. A segunda cuestión que sigue vixente é a que deriva directamente desta. Si Galicia é unha nación, ten dereito a decidir por si mesma. E, polo tanto, é ela a que ten que decidir como quere relacionarse coas demais nacións. Isto en Risco está moi claro e sigue estando plenamente vixente. E a terceira é esa insistencia casi obsesiva nel na necesidade de que Galicia contase con forzas políticas propias. Porque sin esas forzas, Galicia non podería nin saír da situación de asoballamento nacional, nin siquiera tampouco desenvolverse desde o punto de vista socioeconómico. O que queda hoxe da aportación colectiva da xeración nós é prácticamente todo, porque é fundamental, é un pear básico da existencia da conciencia de identidade e da formulación desa conciencia de identidade do pobo galego hoxe, por tanto, tanto a nivel cultural como a nivel ideolóxico político sobre a cuestión nacional. E o que queda de Vicente Risco é precisamente a súa aportación decisiva na conceptualización de Galiza como nación, que é a expresión máis rotunda que se fai en todo ese proceso, máis rotunda que a dos de Villarponte, moito máis analítica, moito máis racionalizada e, por tanto, moito máis consistente. E esa afirmación da Galiza como nación é algo que sigue sendo un pear fundamental de todo a conceptualización do nacionalismo actual. Por exemplo, a relación que existe entre esa conceptualización e as elaboracións do austromarxismo, fundamentalmente, por exemplo, na liña dun Otto Bauer, da conceptualización do que é unha comunidade nacional. Eso fica, evidentemente, e iso é o que resta despois da fase en que Risco, por razóns circunstancias existenciais e da traxedia do Atila en Galiza, tivo que refuxiarse en renegar diso, pero renegar cara fora, aínda que Risco sempre mantivo caladiñamente aquelo de Galileo, eppure si muove, e os que o coñecimos xa de moi vellos, sendo nos moi mozos, descubrimos isto. A traxedia foi a traxedia do terror establecido que provocou ese drama tamén personal que fixo morrer a un determinado Risco que únicamente reemerxe co tempo histórico, coa perspectiva da recuperación do que foi o seu núcleo do seu pensamento e o núcleo da súa aportación á caracterización etnográfica, histórica e mesmo antropolóxico cultural do pobo galego. Ao longo da súa vida, tanto cando escribía como cando falaba nas tertulias que tiña cos que daquela éramos mozos, sempre incidía nunha serie de aspectos que aparentemente nada tiñan que ver coa política,
mais si nun plano superior. Para Risco, o importante do sentimento de nación é o sentimento da terra. Pódese mesmo non utilizar unha lingua propia. Pode mesmo non haber, pois iso, un artellamento político que dé a saída aos ancellos desa nación que está no pouso. Mais o sentimento da terra, entendendo por sentimento da terra a paisaxe, o clima, etc., é básico. A súa teoría da paisaxe, que me parece un dos elementos máis modernos e máis actuais incluso dos plantexamentos de Risco, está impregnado profundamente dese amor ao país e el utiliza como un vehículo de transmisión dese sentimento de país, de identidade, de nación, que en definitiva é o que el está traballando ao longo de toda a súa vida, independentemente dos avatares políticos e do seu posicionamento político. O Vicente Risco, creo que isto xa non ten dúbida, o teórico máis importante do nacionalismo nacente, do nacionalismo galego nacente, do nacionalismo anterior á Guerra Civil. Non obstante, el non parte de cero. A tradición galeguista, regionalista de finais do XIX, provincialista anterior, pois xa sentara unha serie de bases teóricas para a formulación do discurso nacionalista. E Risco retoma ese legado, asume ese legado, e curiosamente, ademais, asume fundamentalmente o legado do que era máis protonacionalista dese galeguismo decimonónico. É a obra de Manuel Murguía, que, sin embargo, nos aspectos ideolóxicos xerais, estaba moi alonxado do que era o pensamento de Risco. En cambio, Risco non asume na mesma medida o pensamento de Alfredo Brañas, malia ser Alfredo Brañas moito máis afín ideolóxicamente a él. A súa lucidez, esa mente aguda que tiña, faille ver que, en realidade, Brañas era un regionalista español. E, en cambio, Murguía era un protonacionalista galego. Risco foi nacionalista sempre. Mesmo cando deixou, por razóns que todos poden comprender moi ben, de utilizar a lingua galega. Para él, a nación era algo que estaba inscrito completamente na alma de cada cidadán, de cada persoa, e, por suposto, colectivamente tamén de todo un pobo. Por iso decía, como é sabido, que un Estado podía non ser unha nación non ser Estado. Risco é un nacionalista vital, non é somente unha atitude intelectual, non é somente unha reflexión racional, senón é algo vital. El ten, a min, unha das frases que máis me conmoveu, digamos, do seu discurso, é: para chegar a cambiar hai que avalar a conciencia e o corazón das persoas. Ese avalar o corazón das persoas é a súa misión, digamos, a súa obsesión intelectual ao longo da súa trayectoria con respecto ao nacionalismo. A obra teórica do Risco nacionalista, que se inicia cun artigo na Nosa Terra en xullo de 1918, co título precisamente Teoría do Nacionalismo Galego, e que, de alguna maneira, culmina coa súa teoría en forma de libro de 1920, é, digamos, como xa dixen, unha aportación fundamental á fundamentación teórica e ideolóxica dese nacionalismo das Irmandades da Fala e posteriormente do Partido Galeguista. En que consiste esa aportación? En primeiro lugar, en facer explícito o que en Murguía estaba implícito, que é a afirmación de que Galicia é unha nación. E que é unha nación porque o pobo galego ten unha serie de caracteres obxectivos que fan del esa nación. En segundo lugar, que como tal nación ten dereito a unha serie de competencias, a un determinado nivel de autogoberno que el, digamos, sitúa, seguindo nisto o programa das Irmandades da Fala aprobado en Lugo, el sitúa prácticamente na Confederación Ibérica.
É dicir, Galicia sería un Estado federado, en algunhas cousas casi confederado, cos estados dos restos das nacións ibéricas para formar esa federación ou confederación de nacións. Sempre se manifestou federalista e non confederalista, se ben había unha continua referencia, remitía o galaico duriense pola importancia que lle daba a Portugal, que constituía un todo coa Galiza. Cando nun momento determinado pois ten que abordar unha formulación máis teórica do nacionalismo, o fai, pero ao longo da súa vida e os seus escritos, sobre todo para os emigrantes, para aqueles galegos que están fora do seu país, sempre é constante, digamos, a temática do máis próximo, da paisaxe, dos lugares comúns, das experiencias vitais, para facerlles entender nese discurso, facer entenderlle a xente, digamos, o que é o país. Dentro deste alto nivel de soberanía da nación galega, pois naturalmente ten todo o programa propio desas irmandades, que é un programa democratizador para a época, por exemplo, igualdade de dereitos políticos para a muller, erradicación do caciquismo, do cunerismo, etc., e de profunda transformación das estructuras político-administrativas da Galicia, supresión das diputacións provinciais, supresión dos concellos rurais, sustitución por mancomunidades de parroquias, etc., e, por suposto, a regaleguización lingüística e cultural do país. O que el criticaba sempre era o que daquela se chamaba o cosmopolitismo, que sería un xeito de se referir ao que hoxe se coñece como globalización. Para él, o home non podía ser un home de todos os sitios, un home de todas as patrias, senón que o seu desenvolvemento partía das raíces. De nada valía un autogoberno que non tivese en conta a fonda tradición do pobo. Nisto insistía moitísimo. Risco, ademais, aporta algo que é unha intransixencia nacionalista que o leva a afirmar con unha forza até ese momento inédita a necesidade de que Galicia contase con forzas políticas propias, por utilizar a expresión posterior. É dicir, que os partidos políticos que actuasen en Galicia podían ser comunistas, podían ser socialistas, podían ser anarquistas, podían ser carlistas, podían ser liberais, pero tiñan que ser galegos. Non depender da dirección externa, porque, decía él, si son sucursais de partidos españois, actuará en Galicia non en función dos intereses de Galicia, sino en función dos intereses xerais deses partidos españois. É unha tese fundamental para orientar a acción política do nacionalismo. Por tanto, é absolutamente falso cualificar o nacionalismo risquiano de nacionalismo cultural. É un nacionalismo conservador, é un nacionalismo de dereitas, ás veces nos anos 30 mesmo reaccionario, pero é un nacionalismo radicalmente galego e radicalmente político. Cando Risco se opón a, digamos, entrada no xogo político do sistema de restauración, as eleccións, etc., non o fai porque rexeite a acción política do nacionalismo, sino porque rexeita a alianza coas esquerdas, a alianza cos republicanos. A época que lle escadrou vivir, na mocedade e na madurez, a xeración nosa, Vicente Risco en concreto, é unha época dunha transformación moi rotunda no contexto social, económico e cultural no planeta, moi concretamente no espacio europeo. A transición da hexemonía británica, por exemplo, pois a descomposición desa hexemonía, o que representa a guerra do 14-18 e a apertura dunha fase de concentración do poder noutra punto hexemónico, que é norteamericano, non? É a fase da Belle Époque, pero ao mesmo tempo que significa a apertura de toda a crise do concepto de cultura, do ciclo da modernidade en boa parte e da apertura de toda a eclosión das vanguardas, da descomposición e a reformulación e a recomposición dese mundo. En ese contexto é no que se comprende a afirmación de Risco, a autodefinición como nosos inadaptados. E esa distinción entre tres tipos
tipos de fenotipos, digamos, ou tres caracteroloxías de ser humano, os ílicos, os psíquicos e os neumáticos, é dicir, por tanto, o home vulgar, o home de talento e o home de espírito, que é o que é capaz de crear unha sociedade, unha comunidade, é capaz de crear unha forma de cultura de civilización nova e, por tanto, afirmar, no seu caso, a identidade dun país. Nesa crise, o combate de risco da xeración nós é o combate do que ele chamaría os homes neumáticos para que o espírito, por tanto, a eclosión da identidade do propio país prepondere. Para ele era fundamental que Galiza fose fiel ás súas orixes, ás súas tradicións. Dentro destas tradicións estaban, como non, de aí a parte que se chamou sempre conservadora, estaba a religión, o sentimento religioso. Cuando se publica a encíclica sobre contra o modernismo e ademais que implica tamén a excomunión incluso de algúns dos seus referentes intelectuales, Risco sufre outra das súas crisis vitales, das súas crisis religiosas, e que vai tamén determinar pois, a aparición incluso de moitos dos seus textos, das súas publicacións, e sobre isto se podería facer unha segunda lectura de parte dos seus escritos, sobre todo aqueles que reflicten atitudes máis vitales, máis subxectivas del. Aporta cousas propias dunha formación juvenil moi diferente da que era normal nos regionalistas galegos, como era todo ese pensamento neosófico, nietzscheano, das filosofías máis a la paz da Europa do momento. E con esa combinación de afirmación de Galicia nación tomada de Murguía e de mentalidade propia de tipo moderno, pois fará o que será a súa síntese, a súa aportación teórica fundamental ao nacemento do nacionalismo. Vivía o nacionalismo no seu... impregnaba totalmente o que el fixo. Eu creo que tanto no columnismo, na imprensa diaria, como nas conversas, como nos seus libros, en galego ou en castellano, tiña presente sempre o que ele entendía por sentimento nacional. Me parece que teríamos que aprender moito e releer moito da obra de Risco para incluso hoxe plantexarnos a actividade do nacionalismo, do sentimento do país e da nosa identidade, sin a cual pois non somos nada. Subliñar dunha vez por todas que o cume do pensamento nacionalista constitúe, sen dúbida, a teoría do nacionalismo galego.